Sabía moitas cousas vellas aquel don Xermán. Era boticario en Celanova e estivera na súa mocedade por Lugo, seica na Montana. Era xa velliño cando eu o coñecín. Gostáballe moito o viño doce e branco do Val de Verín. Estando eu na súa compaña, e na dos dous, dúas grandes cuncas, contoume dunha vez un raro conto. Unha historia fantástica que coido que discurriu il mesmo. Por efeitos, quizáis do reibo contido das cubas que nos arrodeaban. Pero explicouna cun engado tal que me fixo estar pendente dos seus beizos. Escomenzaba asín. No mezquiño da peza a luz morteciña dun candelo alumeaba as facianas de pedra dos velantes. No velorio da Montana non se fallaba. As mentes primitivas de madurez arcaica maxinaban no alén. Os vellos, adomeados por tantos anos de loita, calaban. Os mozos ergueitos, sen pasado pro comporvir, fitaban orgolosos pra porta do cuarto do morto, onde algunhas vellas ouraban. Chegaba máis xente. Falaban cos fillos. As mulleres choraban. Rebona xa. Novo silencio preño de mouros pensamentos. Cando foron horas da cea, os concurrentes pasaron a sa de xantar. Breve comida. O viño fixo resurdir o sorriño algúns beizos mozos. O meirande fillo do morto non falaba. Ollaba pro espanzo cun misterioso rir. Un compañeiro lle dixo: Que tes? Tristura porque me leixou. Foi bo pra ti. Foi o meu pai. Naquelo finou a probe cea. O fillo, súpeto, despregando a súa figura loira e outose por en pé, berrou: Morreu o meu pai. Onde foi? Quizáis arda ou quizáis goce, dinos a igrexa. E eu digo, fagámoslle a honra do abellón. Un rurrún circulou polo acontecido grupo de crédula xente. Fagámoslla! Dixeren ao cabo. E en tristeira compaña sen dar en fala chegaron a carón do morto, de cabelos brancos e ollos afundidos. Un salaio que parecía vir do outro mundo foi o marco que sinalou os confíns do presente. Como mil anos fai, danza da morte. Homes e mulleres dan en fungar, sostida e aterradoramente. Cóllense das maos, comenzan a dar en voltas arrededor do calabre cunha perseveranza que fai tolear. Siguen fungando sempre. Interrumpe a monotonía os berros vagoentes de algunhas vellas ao marxe de ceremonia. Entre o rumor da estrana cantiga e as voltas da danza, unha atmosfera de traxedia inapreixábel escorrentábase sotil e calaba deica os ósos. O rito exixe un tributo. Cruento. O mao. Aquel que deixase de fungar, morrerá. É taxante a sentenza, como aceiro parece desgarrar as vontades máis rexas. Siguen a macabra danza arredor do cadaleito. Unha cara descomposta pola door, a do vinculeiro, resalta sobor das outras non embargantes sigue fungando. As bágoas puxan por saír, o selouzo por estralar. Pero o soído sigue sostido. Será por pouco tempo. Un xordo xemido. E coilo parar de zoar. Estoupou como un tiro na sa. O mozo xa lo couceibe perante un momento. Dempois, ante un selenzo de xelo co rostro contorsonado, espetou ao mirar no espacio. Retrocedeu uns pasos. A traxedia estaba no desenlace. O tributo fatal do abellón. Volveuse ao cadaleito, onde o Petruxo xacía, con andares de urso ferido. Aquel novo Hamlet apertou o mortiño. Nunha aperta arrepiante. Ao cabo, a vítima caeu de costas contra o chan, cos ollos xa vidrosos e sen luz. Miraron os presentes e miráronse entre si. Estaba morto. Cando don Xermán acabou de falar, lémbrome que quedei coa boca aberta mirando pra el. Tamén me ollaba a min o bo de boticario. Primeiro pareceume grave, mais dempois apreixei no fondal dos seus ollos un afago humorista, que foi en aumento non sen antes contaxiarmo. As gargalladas que ceibámolos dous estouparon por toda a taberna. Máis viño! Parécemo que berrei.